and see the people at Storehouse on 12th Street, on 640 East 12th Street, between B and C, apartment 14. The people that are trying to do something for all of us, and not men and women that belong to a white middle class, white club, and that's what you all belong to. Revolution now! Give me a G! Give me an A! Give me a Y! Give me a P! Give me an O! Give me a W! Give me an E! Give me an R! Gay power! Louder gay power! Por Silvia Rivera, benvidas ou benvidos a un novo programa de Espazo Aberto. E abrimos este espazo aberto especial Día do Orgullo LGTBQI, no que procuraremos achegarvos dentro dos nosos recursos algunhas das voces do movemento. Unha delas é a de Patrick do Pico, que ocupa dende esta semana a presidencia do colectivo Amizando. As persoas trans non somos un debate, non somos unha teoría, somos unha realidade e merecemos cuidados. Somos persoas ante todo. Patrick do Pico destaca a pedagogía como unha ferramenta de loita e a visión do colectivo Amizando como un grupo de apoio, coidados e acollemento para as persoas trans. Dende a asociación buscamos crear unha sociedade mellor que nos respecte, a través da pedagogía e da loita por unhas leis que representen realmente os nosos dereitos. Voces tamén no mundo youtubeiro. Esta semana botaba a andar a canle un rapá transquilo. Vai un anaco da presentación. Non te acordas? Pois non pasa nada, pois presento-me, vale? Pero con postureo. Son a pataca picada da colleita, o republicano que reina na estadística. Un incómodo, sorprendido, unha contradición frecuente. Son a xiada que cae na horta e que fai que logo teñas que comprar as tireixas no Mercadona, as que traen do Val do Jerte, ou do Bierzo, ou de Panamá. Son a AP9 e a transición, as miñas peaxes. Son unha flor entre o cemento, un carballo entre eucaliptos. Son o único pronome que puxo ben Feijóo nun mes. Malia isto, ou por todo isto, son un rapaz transquilo. En verdade, non. En verdade son un rapaz trans galego que está moi contento de ter nacido nesta época. Mais que nada porque noutra época estaríanme sometendo a terapia de electroshock. Na Coruña, o Día do Orgullo LGTBQI celebrarase nos balcóns e xanelas. O Concello iluminará dende hoxe ata o propio domingo a Torre de Hércules e a fachada de María Pita. Os colectivos LGTBQI da Coruña decidiron suspender as actividades programadas na vía pública por mor da COVID-19. Pero iso non quere dicir que non haxa nada preparado. Chaman a levar o orgullo ás xanelas e balcóns da cidade. Non queríamos deixar pasar unha data tan sinalada sin realizar algunhas actividades. Por iso solicitamos á cidadanía que decore as súas fiestras e os seus balcóns, con bandeiras LGTB, con bandeira trans, ou ben con debuxos ou cartaces propios. Tamén vamos a realizar diferentes charlas online, as que podedes ver a través das distintas plataformas, como Facebook ou Instagram. E algunhas tamén presenciais, das que tamén iremos informando. O Concello apoiará a iniciativa visibilizando a bandeira LGTBI nos edificios da cidade. A loita polos dereitos LGTBIQ non é só o 28 de xuño, senón todos os días do ano. E aínda quedan moitas actividades e xornadas por vir. Les Coruña ten preparadas diferentes actividades para o que queda de ano. Un encontro de familias diversas, o congreso sobre literatura e diversidade sexual, e, por suposto, unha serie de xornadas de senderismo na que esperamos que toda a cidadanía participe. Apoio institucional dende a Coruña e tamén dende Compostela, onde a Concelleira de Igualdade enviou unha mensaxe de apoio especial para as mulleres trans que loitan por unha vida plena de dereitos. Neste Día Internacional do Orgullo queremos sumarnos á loita LGTBI, que non é máis que a loita polo respecto e a tolerancia.
Están a ser malos tempos para ese respecto e prósperos para a incultura. E por iso temos que permanecer vixiantes, para non deixar que o velo rancio que nos ameaza toque sequera ningún dos nosos corpos, nin desexos, nin as nosas mentes. Debemos aproveitar a forza que temos os poderes públicos para reivindicar a riqueza da diversidade sexual. E máis, este ano, que esta loita LGTBI, este Día Internacional do Orgullo, se centra nas mulleres lesbianas, bisexuais, transexuais. Por certo, vaya dende aquí todo o noso apoio a esas mulleres trans que loitan por ter, como a todas nós, unha vida plena de dereitos. Convídovos xa por último a que vos animedes a tinguir as vosas redes sociais, os vosos balcóns, os vosos fogares, as rúas de bandeiras de cores, para reivindicar un país cheo de tolerancia. Continuamos nas institucións. A Biblioteca Municipal Fórum Metropolitano da Coruña publicou hoxe un vídeo cunha breve escolma de recomendacións LGTBI para crianzas e para mocidade. A iniciativa forma parte da campaña As Municipais Entenden. Ao longo das imaxes pódense ver diferentes títulos de libros que abordan a diversidade de xénero, de sexo, de orientación sexual e de rol social. Todo elo contado para persoas de diferentes idades e dende diversas perspectivas. A pensar lo que trae la noche, lo que me hace fluir, encontrar libertad, esa lluvia de fuego que nos dé más calor, que nos dé más calor. Los rebeldes se sienten y las reglas se van. No me importa que hablen y que hablen de más, pues que miren al cielo, que nos dé más calor, que nos dé más calor. Por eso me dije. E última palestra virtual baixo o título Liberdade de ser e sentir. Desta volta falaron da literatura e da diversidade sexual. Lucía Aldao, María Reimóndez e Martín Añel conformaron a palestra virtual Liberdade de ser e sentir, arredor da literatura e diversidade sexual. A min, por exemplo, personalmente, cústame bastante pronunciar diversidade con alegría, con esa clase de frivolidade que celebra que somos diferentes. Como dicía a frase, somos diferentes, somos iguais, non? Pois non, igual mola reparar en que somos diferentes, non somos iguais. Hai mogollón de diversidades infrarrepresentadas, invisibilizadas ou ca necesidade constante de facerse ver. Entón, a diversidade só ten sentido cando nos obriga a falar de privilexios, cando nos obriga a falar de desigualdade, cando nos obriga a analizarnos e a estudar de que xeito hai certas identidades ou certas formas de ser e de estar na sociedade que son aceptadas e outras que non. E por qué, non? E cales son as interseccións, non? Do feminismo da interseccionalidade, cales son esas interseccións non como unha competición de a ver quen está en peor situación, senón como todas as estruturas, como dicía Audre Lorde, están interconectadas e nos atravesan, non? Cando estamos nos diferentes espazos. Entón, a diversidade para min ten sentido nese contexto. Porque a Coruña é a cidade na que ninguén é forasteiro, por ser quen realmente somos ou por querer a quen queremos. E porque este ano necesitámolo máis que nunca. Queiramos e deixémonos querer. Día Internacional do Orgullo 2020. Coruña orgullosa. Concello da Coruña. Mudamos de asunto. Protestas en contra da privatización da sanidade de residencias de Galicia. As concentracións foron convocadas pola plataforma SOS Sanidade Pública. Paralizar os hospitais públicos na atención a outras enfermedades. A defensa da sanidade pública volveu saír ás rúas onte en Compostela. A plataforma SOS Sanidade Pública denunciou o recorte de persoal sanitario e a continua privatización na sanidade no programa de residencias. Deste xeito, solicitan que todo volva ao público e que se preste unha atención de calidade cunhas condicións laborais dignas. A privada os fondos que o Estado vai destinar a afrontar a crise sanitaria das comunidades autónomas. E xa podedes ver a videocrónica realizada polas compañeiras de Galiza Contra Info na manifestación desta semana en favor duns servizos sociais 100% públicos. Unha nova lei de dependencia que blinde a dependencia como un dereito fundamental
A marcha en solidariedade coas vítimas do coronavirus por un sistema público de atención aos maiores que garanta o dereito a unha vellez digna tivo lugar o pasado día 24 de xuño en Compostela. Ayuso nos falen da colaboración público-privada. Abertos ao Galego é a aplicación móvil da Mesa pola Normalización Lingüística que busca mellorar a presenza da lingua galega nos establecementos comerciais e de servizos. Máis cousas, arrancan as festas de San Pedro en Compostela, unhas festas que se adaptan ás normas de distanciamento físico sen perder a esencia e o amor polo barrio. Así sucedían onte as diferentes actuacións. Dende os balcóns e as xanelas, a música e a arte chegaba ás rúas do barrio compostelán de San Pedro. Unhas actuacións que tamén se podían seguir en streaming a través das redes sociais da festa. Actuaron Isla no circo, Gael na parte musical, Akira na da impro e Andrea Núñez recitoulle os versos á festa que continuará ata o 28 deste mes. E xa arrancou o Ardelucus en Lugo nunha edición ben atípica. As festas cobran protagonismo na internet. Vexan o Ardelucus máis virtual da historia. El plan para la explotación del territorio. O Ardelucus 2020 consistirá en vídeos con actividades e obradoiros, teatro online ou pequenos paseos pola cidade con grupos de romanos ou de castrexos. Del oro e outros minerales que se encuentran en estas tierras. En uns intres poderedes ver aquí en Nos Televisión a seguinte conversa con María Ovelar, residente no programa de Axouxer Editora. Entonces estamos privando al arte de su espacio. Están muy bien las reglas, están perfectas, pero lo que tenemos al final, como decía Cortázar, son perspectivas. Y en estos momentos en los que estamos justo escribiendo, está bien tener en cuenta las dos vertientes, tener en cuenta la vertiente emocional y la intelectual. E marchamos co tema Ecoloxistas, unha canción do libro disco A fraga do meu avó, de Mama Cabra, que publicou a editorial Galaxia. Gocen da canción e da fin de semana. Vémonos o luns. Deica logo! Ecoloxistas, naturalistas, excursionistas de vocación. No mundo agora fai falta xente que diga non á contaminación, que agora os ríos levan vertidos cheo de lixo, quedou o mar, grandes glaciares se derreteron e os osos polares non teñen onde estar. Ecoloxía